Pablo, Adri, moitas grazas por aceptar a invitación de as nosas entrevistas e benvidos. Moitas grazas a ti. Pablo, como iniciastes neste deporte? Eu iniciei na Liga do Monte cando tiña 5 anos no San Cayetano. Xoguei ata os 14, ata infantil de segundo ano na Liga do Monte. Ali acabouse ese ciclo e empecé en cadetes no Ribera. Aí xusto conocín a Adri, que está aquí con nós, xuvenís, tamén xuntos, senior, cun paréntesis de 2 anos que non xoguei no clube, que xoguei en Mondariz, e despois outro paréntesis no COVID, que xoguei no xuvenil de Pontareas, e voltei a casa e ata o día de hoxe. Non iniciastes como porteiro, senón iniciastes como xogador de campo. Exactamente, xoguei como xogador de campo ata cadetes, e no primeiro partido desa liga de cadete de primeiro ano, bueno, expulsaron o porteiro e estaba eu e puxenme na portería, e a partir de aí empecé a xogar de porteiro. Ata agora, creo que foi acertada a decisión. E ti, Adri, como iniciastes neste deporte? Pois eu comecei dende cativo cos meus amigos no San Gregorio, que era, digamos, como as categorías inferiores do Ribera por aqueles tempos. Eran categorías non federadas. Comecei, xa non me lembro moi ben, pero 6, 7 anos máis ou menos. E bueno, non teño moito máis historia que contar porque eu estive aquí toda a vida. No San Gregorio vim pa aquí infantís e desde infantís hasta agora. Como nos contou Pablo, coñecestevos no segundo ano de cadetes de Pablo, os dous, unha amistade que perdura no tempo e hasta o día de hoxe, lógicamente, non? Sí, a verdade é que xa son moitos anos, xa pasamos un pouco por todas, non? Tanto boas como malas no clube, no deporte, e bueno, unha amistade... Pero fora daqui sempre boas. Sí, sempre. Nada, unha amistade que se leva moito, esperemos que tamén 2 anos máis. A diferencia de Pablo, ti, Adri, sempre xogastes como na mesma posición ao longo da túa etapa futbolística ou non? Non, eu a verdade é que xoguei un pouco de todo. Comecei xogando de defensa, pero non tiña moitas cualidades. A verdade que era pequeniño, non peguei o estirón ata bastante tarde e non se me daba moi ben defender. Entón, bueno, moveronme un pouco para as posicións un pouco máis adiantadas e xoguei pois en todas as posicións, a verdade. En un partido puden xogar en 4 ou 5 posicións distintas. A vosa formación neste clube realizaron a moitos adestradores dos que actualmente están aquí e siguen activo. De que entendes a mellor lembranza de todos eles, Pablo? Como ben dices, foron moitos e teño moi bons recordos de todos. Poderíamos falar de casi todos que para mí, bueno, foi un bo proceso de formación e de educación con todos os formadores que aquí tivemos, pero na etapa senior eu quedome con Iago porque primeiro compartimos portería, fomos compañeiros de posición e logo el deu o paso, tivo que retirarse, deu o paso a ser adestrador e directamente pasou a adestrarme a min, entón tiña moi boa relación e para min era un amigo, ademais de un adestrador. E para ti, Adri? Pois eu tamén houve moitos que pasaron polo clube desde que estiven aquí de pequeno. Quizá quedaríame un pouco con Felipe no meu primeiro ano de senior, porque era un entrenador que era capaz de transmitir moito, era moi cercano, moi persoal, entendía moi ben os xogadores tamén. Bueno, enseñoume bastante. El era un entrenador que sabía xogar, sabía tamén como transmitir iso aos xogadores e era moi fácil estar no equipo con ele. Dous grandes como vos, que consello daríandes a eses peques que vos siguen e aínda están indecisos para iniciar neste deporte, Pablo? Eu que non o duden, porque este deporte podete dar moitas cousas boas. Podete transmitir valores que non teñen outros deportes individuais ou que outros aspectos da vida non tos poden dar, compañerismo, amizade, e vas coñecer persoas moi diversas, vas ter que estar con todas elas e ver como pensa cada un, sacar, bueno, ideas diferentes. Creo que é un bo aprendizaxe para a vida, o fútbol. E ti, Adri, que consello lle das a eses peques indecisos? Pois un pouco o mesmo que di Pablo, sobre todo
coñecer xente, coñecer amigos, compañeiros que nunca sabes, bueno, a amizade que podes chegar a ter con persoas, xa que non sexas do mesmo clube, senón que tamén que coñezas de outros e que por calquer circunstancia pois acabes tendo unha boa amistade con xente de outros equipos, porque, bueno, nos pasounos tamén, temos moi bons amigos tamén noutros clubes e tampouco. Eu, por exemplo, teño moi boa relación con xente con que nunca compartín vestuario, pero, bueno, por circunstancias da vida xogamos moito en contra, levámonos moi ben, e son experiencias que, bueno, que quizás eso, non deportes individuais, pois non consegues na mesma magnitude. Pablo, chegoute algunha oferta en algún momento da túa carreira doutro clube que fora tentadora? Sí, a ver, tampouco moitas, pero bueno, sí que o ano que xoguei no juvenil foi tentador decir que non ia seguir ali, porque ascendemos de categoría, era unha categoría que eu sempre quixen xogar, un pouco máis arriba, pero bueno, había falado co clube, con amigos como Adri, como Jorge, deralle a palabra de que iba a xogar ali un ano, porque estaba esta liga parada polo COVID, e iba a voltar aquí, e así foi. E por un lado quédate esa mágoa de non xogar máis arriba nese momento, pero por outro lado, pois tiña que voltar aquí. Cambiaríais algo deste deporte, Adri? É unha boa pregunta. Quizá co paso do tempo vexo que a xente peca un pouco máis de ser egoísta no campo. Eu penso que é o primeiro así que trataría de cambiar, que o deporte sexa un pouco máis colectivo e que a xente teña un pouco máis de, bueno, non diría respeto, pero compañerismo co compañeiro, non? Que se un compañeiro xusto por calquer razón non chega unha xogada ou algo, que a capacidade de sacrificio da xente polo compañeiro que sexa un pouco maior. E ti, Pablo? Eu sí, sen duda cambiaría o respeto que hai tanto a árbitros como xogadores ou entre aficións. Creo que o fútbol ten moito que aprender de outros deportes e non pode ser ver xente peleándose en categorías base, en torneos, mesmo en amistosos, que ti non poidas ir coa camiseta do teu clube a outro campo, xa en primeira división ou en cualquier categoría. Creo que o fútbol ten que aprender iso e a xente ten que empezar a respetarse e a ver isto como un deporte, e non de forma tan agresiva. Se voltaran desatrás no tempo, cambiaríais de deporte, Pablo? Non, eu estou seguro de que non, porque para min o fútbol é un deporte moi completo e creo que ten todo o que eu busco como deporte, non o cambiaría. E ti, Adri? No, eu tampouco. Creo que, como di Pablo, é un deporte moi completo que tocas casi todas as facetas e estou bastante contento coa elección. Qual é o peor recordo futbolístico que tendes, Pablo? Eu, sen dúbida, creo que é unha lesión que tiven cando era juvenil. No último ano de juvenis, tuve unha lesión nun tobillo, rompí o tobillo e estive 3 meses fora, sen poder xogar, 3 ou 4. Entón, ese momento que estaba xa entrenando co primeiro equipo, que vías que había aí unha oportunidade para dar o salto, e foi un momento duro porque as portas podían cerrarse, non sabía que iba a pasar nese verán, se iban contar comigo, se non. Entón, para mí, ese é un recordo bastante malo. Despois saliu todo ben, recupereime ben, deron unha oportunidade, pero tamén pola idade, tes 18 anos, eres xoven, entón para min foi un momento difícil. E para ti, Adri, qual é o peor recordo futbolístico que tes? Pois eu penso que o peor recordo foi a tempada do descenso, porque penso que foi unha etapa complicada, que non saían as cousas. Cando entras nesa dinámica, as cousas por moito traballo que lle metas non parece que non vai adiante. Tampouco fixemos o traballo tan mal, penso eu, pero bueno, foi un ano malo, tocou así, foi como foi das peores tempadas que tiven eu aquí no clube. A verdad que as lesións a mí respetaronme bastante, entón... Eu libreime ese recordo porque xusto ese ano estaba xogando fora, entón seguramente compartiría o recordo, pero como me librei non podo dicir o mesmo.
E agora todo o contrario, cual é o mellor recordo futbolístico que tendes, Pablo? Para min, sen dúbida, o ascenso do ano. El ser campións, gañar a Liga en segunda, despois de moitos anos intentando, coa plantilla que tiñamos, que éramos un grupo moi unido, creo que para min ese é o mellor recordo. E ti, Adri? Pois eu penso que tamén. A verdade é que non se me ocorre ningún mellor que a ese aquí. Foi un ano bonito, foi un ano no que viñamos dunha tempada tamén complicada anterior, que tamén tiñamos o mesmo objetivo, as cousas non foron como a xente quiso, non se conseguiu, pero bueno, o ano ascenso foi ainda mellor, poder ascender da maneira que se ascendeu, quedando campións además. Sobre todo para min, vindo cunha primeira volta irregular, Sí. que non empezamos gañando, pero iban pasando as semanas, nos gañábamos, os de arriba perdían, semana seguinte igual, e íbamos recortando puntos. Entón é esa alegría, ¿no?, de que tú vas chegando, miraste aí nas últimas xornadas e parece que tes máis motivación que se levaras todo o ano de primeiro. Eso que nos estás a falar dese ascenso conseguido na tempada 24-25, despois de máis de 30 anos a primeira de fútbol, ese momento para ti, Adri, que temos todos aí na memoria, que levantando esa Copa de Campións, que se te pasaba a ti pola cabeza nese intre? Pues non o sei. non o sei, a verdade é que non sei que se me pasaba pola cabeza. No momento non sabía se rir, se chorar, se estaba pues, cunha emoción enorme. É desos momentos que o vives, pero que non és moi consciente do que estás vivindo, ¿no? Bueno, pois un recordo moi bonito ao final por todo o traballo de toda a xente de aquí, tanto os xogadores como o club, moi especial. Pablo, para ti o fútbol Para min é felicidade e diversión. O fútbol sirve para divertirse e evadirse dos problemas da vida, ou así debería ser o deporte. Cal foi a vosa maior metedura de pata, imos decirlo así, entre comillas, nun partido de fútbol que está grabada aí na memoria? Adri. Pois eu, bueno, teño unhas cuantas. Cando era pequeno xogaba de defensa, hubo unha tempada que acabei metendo máis goles na nosa portería que na contraria. Era unha metedura pata bastante recurrente, verdad? Pero bueno, non lembro moitas así recentes. E ti, Pablo? Eu sí, seguramente, porque a posición tamén de porteiro implica que un erro mírese máis. Bueno, ainda este ano, aquí contra o Tomiño, xogándonos máis ou menos o descenso, ainda quedaban xornadas, pero era importante gañar ese partido, cometo un erro grave que acaba en penalti en contra e expulsión do noso defensa. Entón, bueno, esa é unha así recente, pero tiven moitas máis, goles pola miña culpa, algún que se escapou de por debaixo do pé, bueno, cousas habituais do posto de porteiro. Cousas que pasan. Mirándevos dentro duns anos aínda en activo, Adri? Duns anos, non creo. Nun margen corto, 3, 2 anos? Non sei. A verdade é que non sei nin que vou facer po ano, o sea que non te sei dicir en uns anos. E ti, Pablo? Nun margen corto, sí. Eu ainda me sinto ben dentro do campo, penso que ainda podo aportar cousas ao clube ou ao equipo, e mentras me respeten lesións e forma física, eu ainda me miro xogando durante uns anos máis. Non moitos, porque isto ten un final, pero ainda me sinto ben para xogar máis. Veteráns podría ser a continuidade para seguir gozando do fútbol, Adri? Ou non o plantexas? A ver, nunca mo plantexei, a verdade. É unha categoría que, bueno, o sea, eu a vexo que é para o que é, para divertirse, para estar cos amigos, ca xente que coñeces. Ata agora eu tiña unha visión de deporte, home, sempre viña aquí tamén a divertirme, ¿no? Pero ata agora o senior sempre vai coa mentalidade de competir, de poder estar o máis arriba posible. Esa era a miña mentalidade tamén ata agora. O día que cambie un pouco o chip, pois o plantexarei. E ti, Pablo, veteráns pode ser a continuidade? Eu non o vexo, por ese motivo. Por un motivo de competitividade, de ver como, con todos os respetos para as ligas de veteranos, pois entendo que non ten a mesma exixencia que pode ter un senior, e entón eu creo que non é o fútbol que eu busco, o fútbol de veteranos. Entón non me vexo nesa categoría. Seguramente cambio de opinión cando non poida xogar en senior, pero de momento non o contemplo. Ser adestradores de algunha categoría podría ser outra alternativa, Adri? No. Directamente non. No, a mí no,
é unha cosa que non me chama, non me gusta, nunca me gustou e non me vexo tampouco eu como entrenador, o sea que non. E ti, Pablo? Sí, seguramente na base. Como xa entrenei algunha categoría, creo que disfruto máis de entrenar a base, os nenos e nenas pequenos, que entrenar máis arriba. De momento non me miro no futuro entrenando ningún senior, nin juvenís, non o vexo, así como non o plantexo na miña cabeza, pero entrenar a base sí que me miro como xa fixen noutros momentos. Categorías superiores por algo en especial ou porque non... Considero que disfruto máis como adestrador na base e os nenos teñen máis que aprender, entón considero que é mutuo, que me levo mellor cos nenos máis pequenos e nenas máis pequenas que adestrando a xestión de grupos de xente adulta, que pareceme moito máis complicado. Ambos os dous levastedes o bracelete durante moitos partidos de capitán. Que representa levalo? Orgullo, compromiso ou responsabilidade, Adri? Diría que responsabilidade, un pouco. Ao final, ti cando xogas estás representando tamén ao clube inteiro, nós que somos o senior, que, bueno, quitando sempre a categoría de veteráns, que son maiores que a nós en idade, pero somos, digamos, como o primeiro clube, o primeiro equipo do clube, tes que representar un pouco tamén o clube onde vas por aí. Bueno, tes que manter unha imaxe, ter un comportamento correcto, representar os valores do clube, entón o ves un pouco tamén como iso. Todas as que dixeste son tamén, pois, iso, é un orgullo levar o bracelete sempre tamén, porque confían en ti, pero, bueno, o ves un pouco máis como responsabilidade. E para ti, Pablo, que representa orgullo, compromiso ou responsabilidade? Para mí, sen dúbida, é orgullo. Porque para chegar a ser o capitán do senior teñen que pasar moitos anos de compromiso, sobre todo, e de momentos malos, momentos máis bons. Entón, para mí é un orgullo representar un clube, poder ser a insignia dentro do campo de todos os compañeiros, tes moitos valores tamén que tiveste que aprender e agora tes que aportar os que levan menos tempo, entón para mí, sen dúbida, é orgullo. Tanto eu como os que nos siguen a través das redes sociais somos un pouco curiosos, vamos, dous históricos como vos, seguramente que tendes millóns de historias que vos pasaron en partidos, anécdotas con vosos propios compañeiros, con xogadores, con aficionados. Veña, contarnos algunhas delas que se podan contar, básicamente. Quen empeza, dos dous? Non sei. Empezou? Veña, dalle. Como está aquí Adri, vamos contar unha del. Veña. Por exemplo, fomos unha vez a xogar a un campo de terra, era a primeira xornada de Liga, fai xa uns anos. Estábamos no vestiario e estábamos ali cambiándonos, o normal antes dun partido, e chámame Adri e dice: Pablo, podes vir aquí un momento? Bueno, vou falar contigo, a ver que... Un pouco de escondidas, no? Sí, nunha esquina do vestuario, ali onde as duchas, e mira, trixeste dous pares de botas, verdad? Déixame uns que olvidei máis botas. Xa, Adri, pero non usamos o mesmo número. Tu usas máis número que a min. Entón xogou todo o partido coas miñas botas e os compañeros non o souberon. Eu creo que non o sabe nadie a día de hoxe, e xogou cos pés así encollidos, con unhas botas de 2 números menos. Entón esa estuvo... Gañamos o partido, entón estuvo ben. E ti, Adri, algunha... Bueno, hai moitas, a verdade. Pablo ten algunhas tamén, algunha divertida do clube, co paso dos anos. Lembro-me de unha de Pablo que estábamos xogando un partido que estaba moi competido, gañamos tamén aí na parte, no tramo final. Bueno, con moita efusividade, como sempre representa Pablo no vestiario, ao entrar, pois, empezamos todos a celebralo, nada, el nun acto así un pouco efusivo, por así decirlo, celebrouno coa ventana. E a ventana non aguantou Pero foi sen querer. Sí, foi sen querer. E nada, pois rompeu o vidrio e despois formouse ali un pouco de gresca co club rival. Equipo, o presidente de outro equipo, sí. Todo o mundo quería entrar ali. Sí, foi un pouco... Foi sen querer, pero bueno, cosas tamén que pasan. Algunha outra que lembrendes, que querandes compartir con todos nós? Cando outra vez tamén nun campo fora da casa, foi un partido así, bueno, un pouco tenso, con bastantes faltas, gañáramos tamén por un gol ao final,
E, bueno, os aficionados locais non estaban de acordo coas decisións arbitrais. E xusto o túnel de vestiarios era nun córner. Entón pedironlle ao noso entrenador o árbitro que o acompañara e fomos casi todo o equipo acompañando o árbitro hacia o túnel de vestiarios. Estaban ali todos os aficionados esperando nas barandillas cos paraugas, etcétera, para falar co árbitro. Sí. Exactamente. Os escoltastes, lógicamente, para que non sufría ningún tipo de daño. Algunha outra, Adri? Sí? Sí, bueno, curiosamente ocurreseme moitas de partidos así con bastante tensión. Non sei se era o habitual naqueles tempos ou que, pero sí, sempre tiñamos moita rivalidade sempre cun equipo máis ou menos da zona. Hubo unha vez nun partido de Copa que ali tínhamos todo para gañar, fomos os penaltis e despois aquí o compañeiro quiso tirar un penalti, non sei moi ben. Na mesma tanda tamén fallou Adri. Sí. Hai que dicilo. Fallamos os dous, quedamos eliminados. Eliminados. Despois ese mismo equipo noutros partidos, porque sempre tiñamos moita tensión con eles, acabaron nos perseguindo cos coches tamén, na volta. Bueno, hai moitas. Hai moitas tamén anécdotas moi boas, ¿no? Pero bueno, son un pouco así as que lembramos agora. Para finalizar, imos coa rolda rápida de preguntas. Pablo, Adri, aceptandes a nosa rolda rápida? Claro, sen dúbida. Por suposto. Perfecto, pois imos alá, comezamos. Empezamos por ti, Adri. Unha cor favorita? Verde. Pablo, eres máis de doce ou de salgado? 12. Adri, un deporte favorito? Fútbol. Pablo, a túa canción favorita? Estadio Azteca, Andrés Calamaro. Adri, eres do Celta ou do Depor? Do Celta. Pablo, un adestrador favorito do noso clube? Iago, porque o nombrei antes. Adri, quen é o máis pesado do grupo senior de WhatsApp? Pablo, vou dicir, veña. Pablo, quen é o máis gracioso do grupo de WhatsApp de senior? Emanuel. Adri, cual é o teu animal favorito? León. Pablo, se non existira o fútbol, que deporte practicarías? Seguramente balonmán. Adri, que manía ou ritual tes antes dun partido? Pois non teño niñún. O único de vez en cando entrar co pé dereito, nunca co esquerdo. Pablo, o teu xogador favorito do outro equipo? Bufón. Adri, eres máis de peli e sofá ou sair de festa? Peli e sofá. Pablo, recomenda unha película. La trinchera infinita. Adri, eres de emocionarte rápido ou eres duro como unha pedra? Duro como unha pedra. Pablo, o teu porteiro favorito? Bufón. Adri, quen te gustaría que te adestrase? Carlo Ancelotti, Mikel Arteta, Diego Simeone ou Hansi Flick? Ancelotti. Pablo, se a túa idea é anunciar a retirada do fútbol, que persoa do clube frenaría ese anuncio? Non creo que nadie frenaría ese anuncio. Seguramente o adestrador do momento se quere que renove. Adri, prefires marcar ou asistir? Pois non o sei, calquera das dúas. Esta para os dous. Sondes máis de Instagram, X ou TikTok? Pablo? Instagram. E ti, Adri? Eu tamén. Pois así finalizamos a ronda rápida de preguntas. Pablo, Adri, moitas grazas por aceptar a nosa invitación ás nosas entrevistas. Pero antes de rematar, vos son desos que vandes a decirnos quen vai a ser o próxima entrevistada nas nosas redes sociais. Quen ten o placer de anuncialo? Adri, pero creo que estamos de acordo. Sí, bueno, penso que podemos nombrar a Iago, porque totalmente de acordo. É unha persoa que leva moitos anos aquí no clube, sabe bastante como funciona, todas as entrañas. El seguramente teña máis historias que nós que contar. E nada, pensamos que é unha boa opción para poder entrevistar. Iago Cruces, que é o coordinador e tamén adestrador do Clube da Unión Deportiva Ribera, pois invitámolo para a seguinte entrevista nas nosas redes sociais. O dito, Pablo, Adri, moitas grazas, parabéns e moita sorte. Moitas grazas. Moitas gracias.